Dios. A mí se me multiplican los panes. Como Dios cuando fue a la cena tenía solo un pez y un pan, al ver tantos invitados, se quedó. Pero sobraron peces y sobraron panes, porque se les multiplicaron. A mí también se me multiplica el dinero, que hago todo lo que otros no hacen, porque soy lejana, ¿eh? Prefiero dar que me den. Ahora que tenga Dios, que me tenga, no importa. Me río de ellos. ¿Qué pasó de toda esa gente? ¿Quieres llevar una de la madre? A ver, esta de qué es. Esta es cuando yo tenía madre. Y así alguna amiga vuestra. Vosotros tenéis abuelinas, ¿no? Sí. Que yo la conserve mucho tiempo. Bueno. Sí, que las abuelinas somos segundas madres. Criamos a los hijos y a los nietos. La mía, poco Yo me queda. crié 13 sobrinos, que hoy se ven bien y me ven, no me conocen de nada. Y los crié hasta la edad de 13, 14, 13, 12 y 11, todos así. No paso. Muchas veces me decían ahí en la casa en la sanidad, ahí estaba su sobrino, no le debo nada, si quiere mucho que se levante de noche, que lo coma. Yo no necesito. Yo la crié hasta la edad de 13 años. Si ahora tiene mucho vicio, esa cuenta de la droga. Ellos con droga tienen 2 pisos. Yo sin droga tengo 2 también. Sin la droga. Dios. Yo tengo una fe ahí. Yo no tengo el Santo Cristo colgado porque no le llego. Entonces lo tengo ahí y todos los días le beso los pies. Es el Padre que conozco. El otro no lo conocí ni en foto. Entonces yo le digo, tú eres el Padre que te conozco en la cruz. Por eso te tengo que besar, porque te conozco por mi Padre y a la Virgen por Madre. Mis peripecias las ofrezco por las benditas ánimas, por la muerte y pasión del Señor y por alguna falta que he cometido. Hay mucho por qué uno ofrecer las penas que uno sufre, nada. Las sufre con mucha paciencia y con mucho amor. Yo soy vacilona, fui y soy, y soy, y no paro. Cuando me llaman de Barcelona, de Madrid o de por ahí, me dicen, ya me notan la alegría en el teléfono, aunque no me ría. Usted siempre está del mismo amor, señor Albino. Corazón mío, nació conmigo, se va conmigo a la tumba. Claro. Lo llevo conmigo. Ay, Dios mío. Eso sí lo... Quien está triste no disfruta de la vida. ¿Eh? Que quien está triste no disfruta de la vida. Nada, se mata antes de tiempo. Aún clava más el cuchillo en el corazón. No, al mal tiempo buena cara. Ya digo yo en mis poesías, esa alegría que llevo por la calle, solo a Dios se la agradezco. Así la gente no sabe los sufrimientos y las penas que yo padezco. Aún encima con rima. Aún encima con rima. No, es que todas las voy rimando, Claro, como tiene que ser, muy bien. Porque me decía una señora en vivo que yo daría una buena compositora de música. Yo sí, pero yo no sé cantar. Dios no me dio esa gracia, pero sabe rimar muy bien. Aunque no sepa cantar, pero sabe rimar. Decía, me era una librería. Y como rima, un niño busca la música. Cuando no está bien rimado, es difícil, pero cuando está bien rimado, bueno, se busca la música al pie de la letra. ¿No sabe alguna historia que se dé por aquí, por Varedo? ¿Alguna historia así, non sei, rara, diferente? Non sei. Así de moras encantadas, ¿sí? Sí, por aí, se sepa alguna. Sí, había antes que ahora
xa se vai pouco ao monte. Tamén. E hoxe xa non conozo o monte porque está todo desfigurado. Antes estaba todo limpiño, nin árbore, nin nada. E agora xa non se conoce. No, claro. Pero aí arriba había unha regueira que lle chamaban a Moura Encantada. E había veces que esperaban aí polas vaquiñas para traelas depois, porque se non viñan polo camiño abaixo, para aquí, para ali, echaban a casa ás 12 da noite. Se non collían por esos camiños e ian á beira. Entón ianse a esperar arriba. E un día eran desta casa de aquí do lado. E dixeronlle, era a abuela desta que ainda vive. Juana, chamaronlle, porque era unha rubia que apareceu ali sentada, rubia guapa. E dixolle, Juana, que estás facendo aí? Estou a esperar as vaquiñas. E a tua nai que está facendo na casa? Quedou a quentar o forno para cocer pan. Dixolle a muller esta, aquela rubia. Ai, que a niña tiña de bola. Dixolle a rubia a ela. Non me traerías un pedaciño de bola cando chegaras a casa? Se ten moita famiña, dixolle a señora Juana. Se ten famiña, tráele. Si, entón espérote aquí. Ti ven a traerme que te espero aquí. Pero vou che dicir unha cousa. Aunque mires unha culebra grande, gorda, non te asustes, que son eu, Dixolle a rubia a ela. Non te asustes que son eu. E ponme aí que hai de comela. E ti ponme aí a boliña e marchas. E contou iso a nai. E dixolle, ai, era unha Moura Encantada. Si é que, se ti lle fixeras sangre, dixolle a nai a ela, se ti colles e lle faz así un chincharrazo e lle faz sangre, desencántala. Entón volvíala a ser muller normal. E se, por exemplo, te asustas, ela ao mellor lévate para a cueva, porque son cuevas que se abren. Hai que saber o libro. O libro hai que leelo á dereita, e depois leelo ao dereito para entrar, que se te abre a porta da cueva. E depois para salir tens que leelo ao revés. E non te engañar, senón non se te abre a porta. Quedas ali dentro. Morrer non morre de fome, que depois quedas encantada. Entón dixo, ai, meu fillo, era unha Moura Encantada. E ti atreverás a ir ao lado así dun culebro grande? E dixo, mamá, eu atrevíame, pero é mellor que non vai a meu fillo, e se non vou eu contigo. E foron como ian a dúas, a culebra non estaba. Pero a bula deixaron ali. Depois que na comeu non se sabe. Depois foron outro día de mañán a levar a vacas, a bula non estaba. Non se sabe se se iba lá a colela ou se foi un can e a comeu. Ai, disso había moito. E aquí por detrás, esa pista que vai aí do campo do fútbol, ali por riba das casas, vai alá a un lado, un sitio que lle chaman a Fraga. Ai, ali sí, ali, nesas cuevas hai ouro, ouro en pedra, Quítala e depois hai que ir ao labrista, que a labren, que a manipulen, que a poñan e volven aí tirar o ouro. Habrá que ir buscar o ouro. E alá onde estaba a ermida, indo para Moás, despois de Cabocilleiro, hai un restaurante ao lado así de Maior, ao ir para diante do puente, a man dereita, aquela regueira que vai do puente para arriba, ali había tamén mouras. E había un señor que vivía aí nas Mariñas, que tiña o libro. Espérame que era o libro de San Cipriano, non sei de que santo era. E sabía ler. E cantas veces entrou. Pero se te engañara a ler ao revés cando salira, non se lle abría a porta. E ali entrou. E se algunha fortuna fixo, foi a conta da mina.
pero solo ele sabía ler o libro, e solo ele era Non o que... lle ensinou a ninguén, claro. E non lle deu a nadie. E a filha morreu en Vigo, que morreron os outros filhos, ainda eu andando por alá ao raso. E a filha depois preguntaba eu ali às outras vecinas, e de María, onde vai María? Agora vive en Vigo. Saliu de Benamarinhos e marchou para Vigo. Tiña a María, esa María estaba casada e tiña 2 filhos. Ai, vivían ben. Vivían ben. E en Vigo compraron un piso ou unha casa, xa como hai tantos anos. E a vostede lle pasou algo algunha vez? Así No, a mí non me pasou nada, agora me mete medo, porque me diz, este rayo é mala de doblar. Igual me dá Xa un... sabe con que meterse con quen. Oi, igual ben, antes non usaba bastón, usaba pau. Igual me dá un pausazo e xa me parte polo medio, porque diz que pau con medo é pau de morte. Ah, non o sabía. Antes contaban que andaban cada rabia. E o finadiño do meu abuelo que vivía aí nese barrio de aí debaixo. E claro, xa había zona de que había un can. E eles tiñan que antes no forno de leña tiñan así un paularo para revolver o braseiro cando se formaba moito para que o piso do forno se quentara, que non collera moita ceniza e deixaba de calentar. Entón tiñan aquel paularo, chamaban o revolvedor, e revolver a brasa. E ele salía pola porta, pero non sei para que levaba o pau na man apoiado. E dixelle ali unha vez, Manuel, aí che vai o can polas escaleras arriba. O can que entrou, que o portón estaba aberto, entrou e subele polas escaleras. Conforme levaba o pau que lle deu, o pau tronzou, pero o can caeu morto para outro lado, porque con medo que lle deu, deu a valer. O pau tronzou, pero o can tamén caeu morto. Conforme o pau tronzou, foi pau de morte. Como días un pau con medo, non falla, coño, non falla. E dice, este rayo, ben, a min apareceronme para me matar aí na reta de aí, onde se mira Rocamar, despois de dar a volta do puente, naquela reta, apareceronme coches para me matar, Pero Dios viña comigo en figura de personas. Porque nós vivimos, a casa onde nos criamos esta daqui de cima. E aí nese portal, antes non era carretera, era para esas fincas, viña a parede así para fora e había un portelo. E aí todos os invernos, así as tardes, reuníanse así os homes, porque antes non había pozos, todo o mundo ia a esa fonte. E a finadiña de mamá veio quitar palla da mesa de palla. Estaban uns fulanos falando mal dunha fulana que ia dereito a onde está o puente, era un camiño que ia daqui de baixo para arriba e baixábase para Baiona. Ela ia á misa de Alba ao convento ás 6 da mañán no inverno e noite. E tiñañe rabia porque ia á misa, Se non vas á misa, malo, se vas á misa, malo. Entón, meteronse ali no pinal a esperala para lle dar unha tunda. Dixo, esa beata, a finada de mamá, oía a conversación, chamando a Carballo, con ela, como mirou, se conoce que sabía que a estábamos a esperar para lle dar unha boa paliza, xa levou xente con ela. E a finada de mamá, como se levaba ben con ela, que eran unhas mulleres moi religiosas, que ainda morreu unha sobrinha no convento de Baiona, moi religiosa. E esta que me leva muller dun neto de unha irmán, dice aquí a Baiona era solteira, chamábase Carmela, Carmen. Entón, nós traballábamos unha vez frente á casa de Lexeia abaixo na cachada, na carretera que vai a Silleiro. E dixo, Carmela, venga cá que che quero dicir unha cousa, muller. A ver, Secundina, dime.
E o outro día vai a misa con quen foches? Non fun con nadie. Como non foches con nadie, muller? Que estaban 3 fulanos para che dar unha tunda. E eu oín a conversación, fun quitar palla, e como eu oín a conversación, metimos ao lado da palla para que non me miraran, e sentín a conversación toda. E xa, esa puta, beata, como sabía que íamos a pegar unha paliza, levou xente con ela, pois non levei a nadie. É porque lle querían pegar. Por ir á misa, corazón. Se non vas á misa malo, se vas á misa malo, a ver. Se estás na casa, dirán, esta moza non sale, é como un saco. Se vas á festa, logo lle dixen ao teu mozo, ai, a tua novia andou ali con tal e con cual, ao mellor que non está a nada. Cousas que non cambian. No. Se está na casa malo, se sale malo. De eso sempre hai. A mí non me dias a estar, porque a mí se me salen pola chimenea. Entón dixen, non, muller. Serio, pois ela non miraba. Eles, como eran 3, miraron as ánimas. Eran as ánimas en figura de persona. E ian falando. Pero a señora esa non sabía. Entón a mí esperaronme. Para me pegar sin motivos. E eu de noite, de día corría como unha bala, pero de noite non. Porque se de noite corría, bien dicir, esta trae medo. Non, eu sempre, a pillería anduvo sempre comigo, sempre foi moi pilla. Xa mirei, eu a vir para cá a dereita, eles na furgoneta a dereita ir para Bayona. E moveronse diante, dentro do coche. Pero eu, camiña pachorra. Sí, camiña pachorra. Pero non viña sola, viñan as ánimas comigo. Cando non me botaron a man por algo, foi como os de marra, estaban para darlle a paliza, non lle deron, porque ia xente con ela. Outra vez aquí, nese altiño onde está, que aparcan aí, que hai esas columnas de cemento, hai a rampiña aquela para arriba. Eu viña para cá, e o coche se conoce, entón enchufaron a luz. Enchufaron a luz de riba do monte, pero eu máis viña a desea a 12 de noite de traballar de Bayona, pero nunca tuve medo, pero presentáronse-me para pegarme. Pero como el que es amigo de Dios, Dios lo ayuda. El que con Dios anda, Dios lo ayuda. Ai, eu refranciños, así por santiños, teño feito moito. Aí dentro hai unhas estampiñas de San Roque Corías. Coño. Estas. Sí. San Roque Varela. A dedicatoria fago eu por santiños, para Virgen del Carme, para Cela, para todo, fago eu. Eu a San Roquiño deronme a novela A vida de San Roque aos 8 anos que eu ainda andaba na escuela. E era fillo dun conde francés. E naquelos leprosos levábanos ao desierto para que morreran no monte. Pero eu deu-lhe tanta pena, que marchou ao desierto a curar o leproso. E depois xa pegou-se a lepra tamén a perniña dele. E ele estaba mantenido con un buliño que as servientas puñan a mesa, e sempre desaparecía un panecillo da mesa, non sabía quen o roubaba, quen era o can. Que San Roque alimentouse con panecillo todos os días que levaba o canciño, que está ali na foto, ali no imán está o canciño co panecillo na boca dándole a San Roque. Ai, Pois sí. estaba alimentado solo co panecillo. E aí se diz, por tu corazón bondadoso, renunciaste a la riqueza por curar a los leprosos. Non di? Pois esas fixenas eu. Que bien. E veñen, Albina, fai unha poesía para Por eso vender. se lle dá, por eso é San Roque de Varedo, non? É o San Roque daqui de Varedo. Aquela imagen turina de xunta a colegiata de Vigo, xunta a pedra. Detrás da colegiata había unha casa
que o jefe chamábase Don Manuel, que vendía os santiños, e tiña outro máis pequeno. Ese santiño estaba dentro dunha capilla, que a capilla desformouse, me teño ali naquela habitación. Ando ben con ese santiño aquí a cadera na capilla, de porta en porta, a pedir, ofrecerame a pedir con ele. E tiña outro máis pequeno, depois que non podía co grande, comprei outra imaxe máis pequena. E esa imaxe máis pequena ainda tiña a capilla. Entón regalei a esta que me leva, Rosa. Como dixen eu, Rosa, como ti eres católica como a min, que ela anda cas monxiñas, como non vai a nada. Dixo, xa que eres tan boa, o día que eu morra, no testamento xa dijo que tu San Roquiño lévalo ti. O pequeno, dallo a unha túa filla e ti quedaste co grande. Eu os santiños deixollos a quen sea a amiga deles, e non. Eu xa digo, non vos levo comigo para a tumba meus amigos, que non quero que vos marchiten de ser. Deixo vos aquí a quen vos queira como a min. Eu quero eu moito. Moito eu quero santos. Son os que me axudan. E dicen, se os santos van te axudar se caes. Cando caio e non me podo levantar, pídole que me dian forza para me incorporar. Eles se non ven a botarme a man, pero danme ou maña, porque eu fago as cousas na casa con maña, non con forza. Con forza non, porque non podo. Pero hai veces que